Segundo a Marea, Noia cumpre todos os requisitos solicitados no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, acordado pola Federación Española de Municipios e Provincias e pola Xunta de Galicia, dotado con 18,5 millóns de euros procedentes de fondos europeos, no que se dá preferencia a aqueles concellos con menos de 20.000 habitantes, para dotalos de residencias, centros de día, vivendas comunitarias ou centros sociais. Eu creo que esta é unha oportunidade histórica que non podemos deixar pasar. Eu creo que o Goberno vai aceptar esa solicitude e vai a presentar a solicitude de centro de día para Noia a cargo dese fondo que pode chegar a 600.000 euros, que prácticamente sufragaría o 80% da construción do centro de día de Noia. Dende a Marea entenden que Noia precisa deste servizo, polo que levan agardando dende hai moitos anos. Noia é un dos concellos da provincia e da comarca que non conta con centro de día propio ou público, cando menos. Lousame, Outes, Muros, Pobra, Ribeira teñen o seu propio centro de día e, sin embargo, incluso Portosón, e, sin embargo, Noia non conta con el, tendo que desplazarse a concellos como Lousame e a concellos como Outes, tendo as familias que abonar ese transporte e moitas veces se interplaza para deixar os maiores. Para a Marea, a conciliación é un tema fundamental á hora de deseñar o modelo de vila que se quere para o futuro. Sin conciliación non hai un desenvolvemento de Noia como vila. Non entendemos o futuro de Noia sin a conciliación, sin que as familias teñan un sitio onde deixar os seus maiores e os seus pequenos para dedicarse ao seu traballo. Están moitas familias de Noia de entre 30 e 40 anos que están formando a súa vida, pois están decidíndose, marchándose a outros concellos como Ames, como Santiago ou cidades ou incluso concellos limítrofes, incluso a Outes, que sí que dispoñen destes servicios.